Doa, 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 era costureira, a avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, a avó era poeta, a avó cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mara se quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Cando o xornal dun día non chegaba para mercar de extraperlo 1 quilo de pan, traballábase polo xantar. Sabíase do inmenso valor dos cartos, que se contaban e recontaban, doa a doa, a partir das fraccións máis cativas das moedas, porque aún só chegaban as faragullas do capital, que únicamente circulaba abondoso e farturento por moi poucas e privilexiadas mans. Como dicía Quevedo, poderoso caballero es don dinero. Daquela contábase por reais e tendo un peso xa empezabas a ter algúns cartos. Quen tiña zafaba e quen non pouco podía amañar. Pesos, pesetas, perrechicas, patacóns, era o que había. O patacón con 2 patacóns e unha perra facíase un real. Facíase un real. Pero había que ter os 2 patacóns, a máis a perra. Pois eran patacóns de cobre como a hora deu 2 euros por aí, da grandora de 2 euros. E las monedas de plata, de 2 pesetas e de 5 pesetas, que eran grandes, e dos realillos e dos de unha peseta e de 2 e de 5. Despois tamén había billetes de peseta. Billetes de peseta, 2 pesetas e 5 pesetas. A peseta viñan en 2 caras, traía 2 caras como traen hoxe, pero viñan pegadas as 2 caras, non era prensada derecha e izquierda, viñan 2 caras. Os gandeiros traballaban todos en pesetas e reás e pesos, mezclaban todo, que eso había que ser técnico para entendelo, que non entendía calquera. Vendías un porco, doume tantos miles de reais. Vendías un cucho, ai, doume 3.000 reais, 4.000 reais, 5.000 reais, 10.000 reais, 12.000, así, era. Todo por reais, todo por reais. Eso sí que me acordo. Cando a peseta iba bella, por unha esquiniña, pasa as baraxas ou calquer papel que se tropea, íamos soplando e íamos abrindo a peseta. E digo que facíamos 2. Daquelo pasábase moita fame porque non había... Eu recordo que eu estaba aquí no colexio en Santiago e valía o quilo de pan de extraperlo 25 pesetas. Collíalo, pegabas contra a parede e non rompía, non se desfacía. E graba un obrero, pois daquela pois podía ganar 3 ou 4 pesetas diarias ou por aí. Bueno, acórdome que nos tempos da guerra íbamos a comprar e levábamos sellos e pagábase con sellos. Que lle parece? Que non había cartos. 25 céntimos de peseta. O cine. Ás 3:30 da tarde no Capitol. Non había donde comer. Tomar un vaso de viño, sí, pero comer, nada. E hoxe hai por todas as esquinas. 25 céntimos de peseta. E pagábamos con sellos. Os sellos eran encarnaos. Uns tiñan a Isabel, non sei que, outros tiñan de varios dibuxos, pero sí, con aquel selliño valía 10 céntimos ou así unha cousa. Ainda recordo ali uns primos meus que foron a festa a la cerca de Cuntis. Chegaron ali, foron comer o pulpo, tocaron comelo con galletas, que non había pan siquiera. Doa, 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 era costureira, a avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Paro non había, pero traballo tampouco. Recordo ganar
un obrero unha peseta. Na aldea, Eso na aldea, sí, de sol a sol. Con eses cartos había que gobernar a casa. Comprar todo o que había que comprar para a casa. Vestir os fillos. Tiñamos nos xornaleiros. Viñan traballar para nós. E pagabanlle 2 pesetas. Había esas chapuzas, non? Ese de ir a traballar a fulano por o caldo a máis o mellor 40 céntimos ou 20 céntimos. Entón, acórdome ao finado de meu tío de dicir que menos sabían de levar que unha cunca de millo. Había o pinche que ganaba nos anos 40, debía ganar sobre 4 ou 5 pesetas ou por aí. Menos, 3 pesetas, máis ou menos. Despois o peón andaría por 10 pesetas e o oficial debía andar por 16, 17 pesetas ou por aí. Y la paga extraordinaria, que no se lo dijera ahí, que me daban el día de Navidades, que era obligación dar una paga extraordinaria, me daban una pastilla de jabón Maderas de Oriente. Daquela non había pensións, nin había cotizacións apenas. Nosotros ali no Serradeiro, pois pagábase un seguro de accidentes e de velleza e invalidez, nada máis. A Fiscalía, pois, estaba vixiando todos os precios e todos os consumos que había. Iba por casa dos paisanos e un se dedicaba a vender trigo ou tal de súa propiedade, sacabanlle un tanto por cen, non sei o que, pero bastante. E entón a xente, pois, estraperlaba todo. Íbamos a Noia por 2 pesetas. Desde Cures íbamos a Noia por 2 pesetas. Dábanche por un cabaliño, eu que sei, pouca cousa que valía. Un cabaliño a mellor, que sei, 50 pesos. Daquela un becerro de 125 kilos canal ou así, pois valía 30 pesos, ou sea, 150 pesetas. Cando eu xa era mociña, que tiñamos os animales, os gordiños, do leite e ben mantidos e tal, e ao mellor por 10.000 reales xa vendíamos un pucho que era valeoxe, quen sabe o que. Unha libra, sabes como era unha libra? Así é cortadiña por o medio, parecido aos pan de cea, pero era de outra maneira. E creo que costaba 3 cadelas. Daquella valía unha botella de malla verde, malla dorada, malla azul, que había moitas marcas, le costaba 7 ou 8 pesetas. Pero había que tenerlas, se las sacaba del sueldo e aí iba quedando mermado. Doa, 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 eres costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Naqueles tempos chegabanlles para pouco máis que para comprar pan, porque estaba o ferrao de millo, que son 16 kilos, estaba sobre 200 pesetas, 200, 250 pesetas. E íbamos con 5 pesos e traíamos un cuartillo de aceite, un pouquiño gas, un pouquiño carburo, un xobrón e uns poucos peixes para facer a empanada. Algúns que pasaron moita fame, e se cuadra estaban esperando, verdad, cobrar aqueles cuartiños para pagarche. E pagaban aquel, e despois todo o mes, pois, outra vez volvían a comprar e a darlle o fiado. Non é dun día, que é de outro. Queden a deber 5 céntimos, 10 céntimos, é o que gano eu naqueles tempos. O que gano eu no quilo. Un quilo de azúcar ou tal. O que gano eu. E se me queden a deber, xa perdo. Poñían uns tantos anos para pagarlle, e se nese tempo non podía pagarlle, pois levantábanse coas terras. Había uns prestamistas que prestaban, pero con un pacto de reto. Facía un pacto de reto, o sea, un documento que tiña que pagar en tal fecha, senón sobre unha finca ou unha casa ou o que fora. Se non pagaban esa fecha, botábanse encima daquele e iban xulgado, ejecutaban o documento e a puñeta. Iban a ganar e pagaban cando podían. Algúns non pagaron aínda.
que vendía partidas grandes de madeira, entonces guardaba nos bancos. Porque na casa tiñan medo, claro está. Ainda que había o que o meteu no calcetín tamén, non? Como un que o meteu nun burato da parede despois cando encontrou o relato dos ratos, non? Entre as sábanas se metían nun sobrecito, eu polo menos, e vino facer as miñas personas maiores que me estaban enseñando, decía, mira, cando se cobra, pois metes así, o da luz, o da agua, tal, metelo nun sobre, metelo entre as sábanas do armario, escondelos. Aforraba, había os que aforraban, sí. Había xente moi aforranchina, sí. Que aforraba era moita caña. O sea, vivía moi mal, parecía unha pobre mísera. A mí iso non me gustaba tampouco. E a pesar de haber menos diñeiro, a pesar de... a xente andaba máis contenta que agora. Sí, eu creo que sí. Se cantaba máis, se xuntaban máis os veciños, máis relación, máis todo. A mí de niño me daban 25 céntimos en mi casa. Y era 15 céntimos el ir al cine, al kiosco, que echaban muchas películas del oeste, preciosas. Y luego los otros 10 céntimos para una manzana de esas forradas de caramelo. Y ya era feliz, era un niño feliz con 25 céntimos. Hoy se lo dice a un niño de los de ahora, dice, bueno, estás de broma. Que puedas pasar un domingo con 25. Ellos ven 25 céntimos allí, o la equivalencia de 25 céntimos, y ni se agachan a coger. Doa, doa.